Si breve, dúas veces bo. Nada, estamos aquí hoxe, antes nos apuntaban que podíamos telo presentado onte, que foi aproveitando o día do libro, pero nos non necesitamos referencias. O Florencio Delgado Gurriarán é xa unha referencia aquí na comarca e, polo tanto, un día como hoxe estupendo de sol, o que vimos a presentar é a sexta edición do Premio de Poesía Florencio Delgado Gurriarán. Un premio que viu a luz alá polo ano 2018, xa choveu, e con unha pandemia de por medio, que non foi pouco. Dende hoxe ata o día 29 de xuño queda aberto o prazo para a presentación de aquelas obras ou poemas, loxicamente todas delas inéditas, e como único requisito é que a obra ten que estar escrita en galego, como digo e repito outra vez, inédita, que aí anda facendo por aí <laughs> moitos estragos, e a extensión dos poemas pode variar entre os 15 versos, perdón, que non poemas, entre os 15 e os 50 versos. Este proxecto, por suposto, hai que darlle as grazas á Deputación de Ourense, que como institución que naceu case co proxecto e que continúa tamén coa fundación, sen eles, pois seguramente moitas das actividades que faremos e que se farán a través desta fundación non sería posible. Alá polo mes de setembro, que parece o poema e a canción de Anxo Rei, no? Polo mes de setembro, non sei a que vos recorda iso. Alá polo día 10 presentaremos os tres finalistas e despois xa o día 20 faremos a gran gala de entrega de premios aquí no Teatro Laura Olmo do Barco. Recordar que o premio de Poesía Florencio Delgado Gurriarán é un dos máis importantes de Galicia e ten un premio único de 3.000 euros, que non todos os que hai son de esa contía e, polo tanto, nós quixemos entrar pola porta grande xa dende os inicios, dende a primeira edición do premio, este xa foi de esa contía, os 3.000 euros, que é pa pensalo, é para pensalo. Animádevos e animade a xente a que participe. Que fixo o cartel este ano? Efectivamente, o cartel hoxe, que hoxe presentamos é unha obra de Patricia Fernández, unha valdeorresa, que a súa ollada de Florencio e do premio a plasmou en este cartel. O que ela nos quixo facer ver aquí é o presente e o pasado e o presente, de Florencio e por que non, da literatura e da nosa cultura tamén. Que queda así, é un cartel sinxeliño, pero eu creo que ten todos os ingredientes que hai que ter para resultar resultón, valga a redundancia.